O chollo que tiña o Partido Socialista de aunar votos en contra do Partido Popular se acabou, rematou. Hoxe, o Partido Popular é un partido cordial, é un partido de centro onde se move a maioría da sociedade galega e española. Por iso, eu quero agradecer moitísimo e quero significar que o Partido Popular de España hoxe é máis alternativa de goberno que nunca e o Partido Popular de Galicia está máis preparado que fai dous meses para ser a alternativa real ao socialismo e ao nacionalismo galego. En definitiva, estamos máis preparados que fai dous meses para volver a gañar as eleccións autonómicas. É verdad que a última palabra a van a ter as galegas e os galegos votando cando se convoquen e se celebren estas eleccións. Pero hoxe nos sentimos máis fortes, nos sentimos nese carril do centro que é onde se move a maioría sociolóxica de Galicia e a maioría sociolóxica de España. Este Congreso confirma que o Partido Popular de Galicia volva a estar en condicións de gañar as eleccións autonómicas. E o digo así porque o partido sale firme nos seus compromisos, sale firme nos seus principios e sale firme nas súas ideas. O digo así porque este partido sale reforzado na súa democracia interna. Hoxe, o Partido Popular é máis transparente que a semana pasada. Hoxe, o Partido Popular ten unha fórmula de elexir o presidente do partido e o candidato á presidencia e ao goberno a fórmula máis transparente de maior participación da afiliación de calquer partido nacional. Hoxe, ninguén poderá ser presidente do Partido Popular de España e candidato á presidencia e ao goberno polo Partido Popular si a militancia non quere. Hoxe, os 750.000 afiliados en toda España e os 11.000 afiliados galegos saben que teñen o poder de nomear e de cambiar o presidente do partido, de nomear e de cambiar o candidato á presidencia e ao goberno do Partido Popular de España.